Ben, boa tarde, grazas a todos os presentes por estar xa aquí. Esperemos, bueno, se van incorporando agora algúns máis, supoñemos que ao longo da tarde será outros máis, pero tamén saúdos que nos seguen a través de streaming e os que nos seguirán no futuro, tendo en conta que, aviso xa para todos, estas intervencións non solamente se retransmiten en directo, senón que todas se gravan e logo quedan sempre en acceso permanente na nosa web, de tal maneira que, naturalmente, no futuro inmediato e tamén futuro máis afastado, seguirán sendo visitadas e consultadas, por lo tanto, tamén os que nos ven desde o futuro, boa tarde. Chegamos ao número 47 dos nosos encontros monográficos de patrimonio cultural. Estamos aí rondando xa o medio cento, non? Vai ser relativamente rápido, porque hoxe tocan os xardíns históricos, que era un tema que xa viñamos arrastrando desde había algún tempo e por fin se concreta nesta actividade. Case foi un in situ, porque pola mañá tivemos o prazer de poder visitar o xardín e agora pola tarde algúns dos presentes estaban ali, outros aínda non, pero e agora pola tarde imos coa parte máis académica que xa non é in situ propiamente, non? Pero nos queda a lembranza de estarmos ali grazas á xenerosidade e á simpatía de Felipe, que nos fixo circular por todo aquel xardín incluso máis tempo do que tiñamos previsto, pero foi como unha especie de suspiro, porque de repente demos de conta de que eran as 13:17 e non seguíamos ali mirando o xardín. Ben, como digo, así chegaremos á cincuentena, porque xa lles adianto para os interesados en patrimonio, que é un tema que a nos percorre a programación de maneira continua, que o día 25 de xullo teremos outros encontros monográficos co patrimonio cultural alrededor da rehabilitación das intervencións realizadas no Colexio de Nosa Señora da Antiga en Monforte. Xa tivemos hai 2 anos, non? Foi, creo que no 22, no Día do Patrimonio, fomos a Monforte, a Santa María, perdón, a Nosa Señora da Antiga, e xa daquela quedamos en que había que facer outra xornada complementaria daquela, que sería aquí en Santiago, de arredor das intervencións e dos problemas que suscita a intervención en inmobles desta natureza, non? E será o día 25 de xuño, pero na primeira semana de xullo volvemos a ter outros encontros co patrimonio cultural de arredor das rodas líticas. Por tanto, bueno, tenemos, creo que ese tema é a primeira vez que o tratamos, creo eu, e entón, bueno, os círculos líticos que se están descubrindo e aínda os que se intúen no territorio e aínda os que xa se sabe que están ali pero aínda non se escavaron, serán o tema desta xornada da primeira semana de xullo, de maneira que, feitos os avisos e comunicados, quedan todos enterados e que están convidados a participar tamén nesas xornadas de maneira presencial ou a través de internet. E volvo toda a xornada de hoxe sobre os xardíns históricos. Voulle dar a palabra en primeiro lugar a Teresa Nieto, que é a coordinadora da sección de Patrimonio e Bens Culturais, que é a instancia do Consello que organiza a xornada, e logo a Ricardo Varela, que realmente é o que organizou a xornada de hoxe. De acordo? Ben, boa tarde a todos. Benvidos, como decía a presidenta, hoxe o noso número 47 dos encontros monográficos co patrimonio cultural, unha tipo de actividade que se iniciou en novembro de 2015 como un espazo de difusión, debate, encontro e coñecemento sobre proxectos patrimoniais en Galicia e norte de Portugal, que quedaban abertos a profesionais da xestión do patrimonio cultural, investigadores, axentes sociais con interese sobre o patrimonio. E este é o caso de Ricardo Varela, que nos propuxo desenvolver esta actividade sobre os xardíns históricos dentro do marco destos encontros monográficos sobre o patrimonio cultural. Ricardo Varela, que seguimos hai xa máis de unha década no seu blog dos xardíns históricos de Galicia, no que trata do seu coñecemento, divulgación, protección e conservación.
A protección dos xardíns históricos está recoñecida xa na Carta de Florencia de 1982, aprobada pola UNESCO, e na nosa legislación de patrimonio cultural están presentes desde o inicio, como unha das categorías dos bens de patrimonio cultural. Porén, igual, malia esta precoz recoñecemento do seu valor patrimonial, o seu coñecemento, documentación, protección e conservación non están aínda no nivel que sería desexable. Falamos de composicións arquitectónicas e vexetais que, desde o punto de vista da historia ou da arte, teñen un interese público e que, en consecuencia, son considerados como monumentos, así é como os define a Carta de Florencia. É dicir, son monumentos vivos que requiren un importante mantemento e a súa conservación tamén é necesario que se compatibilice co seu uso e disfrute. Polo tanto, é necesario un mantemento intenso e tendo en conta que o seu material vegetal é un material vivo e que é perecedoiro, renovable e que está en continua transformación. Nesta xornada ou neste encontro imos tratar da súa identificación e catalogación, do seu coñecemento, do estado de conservación, da protección dos seus valores e autenticidades, tanto nas exposicións como no debate posterior, e esperemos que sexa do interese de todos e frutífero. Pasamos a palabra a Ricardo, presidenta. Sí, claro. Para que nos explique o contido do... Moitas gracias a Presidenta, Rosario Álvarez, ao Consello da Cultura Galega. Especialmente quería darlle as gracias a Rebeca Blanco Rotea e a Teresa Nieto como coordinadoras da xornada. É a primeira vez, ou unha das primeiras, poñemos o precedente do Parque do Pasatempo, e que o Consello da Cultura Galega pon o foco da protección deste patrimonio cultural. Efectivamente, sorprende un pouco tendo en conta que ten, como decía Teresa, categoría específica na Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, na Lei do Patrimonio Histórico Español, no ano 85 e anteriormente, o pouco uso que ten que se usa esta categoría. Efectivamente, en Galicia, se non lembro mal, creo que son 7 declaracións expresas como xardín histórico, e se temos en conta, a última foi, tras moitos anos de retraso, o Pasatempo de Betanzos. Se temos en conta que, unha ampliación do xardín de San Carlos foron as portas renacentistas do mar, que daríanos escasamente 6 xardíns históricos. Isto é moi interesante porque nos indica como se percibe este tipo de monumento, e sempre a sociedade cree que é mellor adscribilo a un tipo de categoría como monumento, sobre todo cando están asociados a pazos, conventos, mosteiros ou vilas de recreo do século XIX, antes que o xardín histórico. A Lei do Patrimonio Cultural de Galicia incorporou novas categorías, a paisaxe cultural, efectivamente, pero isto non nos dá unha idea de que tipo de patrimonio, ao fío dunha xornada anterior que no Consello da Cultura Galega, que se facía a pregunta como poder, referido aos xacementos prehistóricos, como se facía esta pregunta, como poder visibilizar un patrimonio non visible, oculto. Efectivamente, penso que isto é máis transversal do que aparenta, porque efectivamente os xardíns históricos nos rodean, pero siguen estando ocultos. Efectivamente, se trata de visibilizar un patrimonio e non queda, todos sabemos que hai moitos xardíns que son subsidiarios dos pazos, como o Pazo de Versalles, efectivamente, a estructura xardinística de André Lenot, penso que superan moito o valor do palacio estritamente pétreo. Son cousas, dase esta paradoxa nos xardíns históricos. Antes vou ser breve, pero antes quería nomear 2 elementos do patrimonio xardinístico, que é o parterre barroco de San Lourenzo de Trasouto, que é unha xoia botánica espectacular, unha estructura arquitectónica que temos aquí en Santiago, que aproximadamente un dos riscos que teñen os xardíns, os riscos biolóxicos, foi afectado polo fungo cilindrocladio, que lle afectou aproximadamente un 40% da súa superficie. A resposta da Administración Pública foi quitarlle a protección de formación senlleira, xusto no momento de que máis necesidade o tiña. En todo caso, queda o 60% restante.
Isto para que veamos como se enfrenta a nosa sociedade a problemas biolóxicos. Outro aspecto que quería nomear era a Alameda de Santiago, que ten no seu elemento, o xardinamento, un dos máis singulares, a Roseira, que ten un salón de palmeiras centenarias. Efectivamente, outro ataque biolóxico é o picudo vermello, que prácticamente as fixo desaparecer. Porén, outra roseira contemporánea aproximadamente, que é a dos xardíns de Méndez Núñez na Coruña, está ese rotón de palmeiras centenarias que penso que está sendo tratada e non morreu ninguna. Quero dicir que en Santiago este patrimonio de palmeiras centenarias enténdese, valórase, apóstase, invístese cartos para preservalo. Non é importante para a cidade. Sei que constame chegando por aí que se está sustituindo por uns taquicarpos. Eu entendo que non ten nada que ver. Non hai especies vegetais mellores ou peores. Bueno, en todo caso, penso que nestas jornadas de contra son aspectos que se deben poñer sobre a mesa, empezando como se empeza a fabricar un edificio polos cimentos. Penso que é moi importante destacar a labor investigadora e histórica deste estudio destes xardíns. Vanse tamén tratar as demandas, como é a xestión día a día de un xardín histórico, polos propietarios, sobre todo cando este patrimonio normalmente está en mans privadas. Imos a confrontar o principal, non sei como describirlo, aparato turístico da nosa comunidade, que é a Ruta das Camelias, con unha rota dos xardíns históricos de Portugal para ver as deficiencias que podemos atopar e as oportunidades coa ponente Teresa Andersen. E, por último, vamos a tamén asistir a un dos riscos recurrentes tópicos, podese decir, na destrucción do patrimonio dos xardíns. É confundir termos estrictamente do dereito urbanístico, como son denominacións como zona verde, espazo libre, cos xardíns históricos. Non ten nada que ver. Eso leva a confusión de que a administración local, sobre todo en xardíns situados nos centros urbanos, con moita presión urbanística, entenda que eso poden ser soares susceptibles de urbanización e edificación. Non é un raso error, pero que efectivamente é un tópico na destrucción urbanística que ten lugar nestes patrimonios. Bueno, nada máis, animar o público presente na sala que participe na mesa de debate e que podamos aprender todos. Moitas gracias. Moitas grazas.